espectáculo que vos levará por unha viaxe no tempo dende o pasado ao presente, no que a percusión, dende o primeiro momento, estivo ou está presente. Se teñen frío ou escalofríos, levanten a man dereita e coa axuda da outra frótena ata que produza este son. Se queren que o seu mestre ou mestra salte un metro por encima súa, só teñen que repetir este son percusivo. Thank you.